Ola a todas e a todos. O vindeiro 21 de xuño no Faro de Fisterra, o Taller Atlántico Contemporáneo organiza a interpretación da obra de Erik Satie, Éxtasy. Esta obra é unha pequena obra, pero que, segundo o autor, hai que repetila 840 veces. Preparándose nun profundo silencio en inmobilidades serias. Este é o que nos indica Satie. Entón, a peza consiste nun tema e dúas variacións que se interpretarán como se. Primeiro, o tema. Isto sería a peza completa. Agora quedarían 839 veces máis. E para isto prevemos que unha duración de 18 horas, co cal necesitamos a colaboración de todo aquel pianista que este interesado en axudarnos. E nada, convoco vos para o 21 de xuño. A inscripción será a través da nosa página web www.tallerac.com. Esperando que se sabes moitos os interesados e os que nos axudedes. Un saúdo. Gracias.